Ola, que tal, señoras e señores? Son as 6:35 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda cometedes ese error garrafal, que debe de ser 3, 4, 5 persoas en Galicia, que ainda non nos seguides nas redes sociais, que tedes que facer? A ver, que vos lo explico. @avoltascoprato. Aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque as cociñan dúas persoas que son, realmente impresionantes. Sobre todo, unha, ela, o outro... Hai non que aguantar todos os días e a vida é así de dura como o cañoto da verdura. Así que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Viva, viva. Hoxe estou moi emocionado, Sí, velo. Porque xa verás o que temos hoxe. O que? Xa verás o que temos hoxe. Fáome unha idea. Sí, pero bueno, a ver, ti non anticipes cousas. No. Pero fasta a idea, non? Está moi verde todo por aquí, non? Sí. Está moi interesante. Tarde de rosquillas non parece. No, rosquillas non van ser, no. Encántanos este verde tan Galicia, non? Sí. Sí? Apetece vos cociñar? Home, claro. Sempre. Pois, señoras, señores, a ver que nos trae Divina de Moraña. Hola, son Divina, son de Moraña e quería unhas recetas novas de grelos. A mí gustame con carne, cocidas, como bacalao, a veces, ou así con pescado. Teño escoitado que hai con empanadillas, en outras recetas. Entón, eu buscaba que me enseñaras unhas recetas novas con grelos. Pois saludo á miña familia e aos meus veciños de Moraña. Mira qué material, Galicia. Mira qué material, qué verde, qué bonito, qué Galicia, qué todo, Oh, qué auténtica maravilla. Oxe, os compañeros, os amigos da IXP Grelos de Galicia trouxéronos, bueno, pues, o mellor que hai aquí para comer. E nós imos facer grelos. Como dice? Fixen. Que facedes? A ver. Pues grelos. Non me digas. Grelos que... grelos se vamos a dar un pouco de versatilidad. ¿Por qué? Porque... Versatilidade. Versatilidade. No, por qué? Porque estamos afeitos a comerlos como? Con chourizo, non? Unhas patacas, un caldo, un cocido. Sí. Pois eu vou facer un guiso de peixe con grelos. Ostras. Super rico, e o amargor do grelo, ese amargor que o caracteriza, vai contrastar moi guai co pescado. Un caldo mariñeiro. Un caldo mariñeiro de peixe. Con grelos, Eso é. Que igual isto non é moi habitual. Home, non, por eso. Non é moi habitual. Pero Xulio Mato... é moi rico, non é habitual, pero é moi rico. É moi rico porque leva grelo. Home, claro. Entón é riquísimo. É Estefanía Colmeiro con que nos vai sorprender a raíña de Abades? Pois vou facer unha empanadilla de grelos. Non me digas. Pero bueno, realmente vai ser unha empanadilla que podríamos chamar empanadilla Galicia. Porque vai levar de todo. Vale. Vai levar grelos, vai levar chourizo... Empanadilla Grelicia. Grelicia. Grelicia é moi boa, Empanadilla Grelicia. Empanadilla Grelicia. É un chiste de cuñado, é un chiste de Vai levar cuñado. chourizo, mexilón, queixo San Simón. Por eso digo, Grelicia. É grelo. Empanadillas é grelo. E vai quedar verde ou non? Bueno, mexillón igual fai que quede un pouco laranxa. E vai quedar multicolor. Multicolor. Moi ben, gústame. Menor gusta Grelicia. esa variedade. Grelicia. Pois, señoras, señores, cociñamos con grelos de Galicia, nada máis e nada menos. Marchamos, por desgracia, con Xulio Mato. Vamos alá, que imos cociñar, estamos facendo grelos, en directo na televisión de Galicia. Aquí non andamos con historias, Pois, o dito. Nava na vista grelo, ese é o que? O gran segredo, claro. É así, Xulio Mato que nos vai facer uns grelazos aquí, veña. Versatilidade, volvo a decir. Versatilidade. Bueno, mira, primeiro, teño aquí un rodaballiño pequeno, vale? Ostras! Que é un rodaballo que normalmente é de ración como moito pa 2, en este caso vamos a multiplicar por 2 porque vai chegar pa 4 persoas. Moi ben. Entón vamos a facer unha receita pa 4 persoas. Entón eu teño xa os lombos quitados, vale? Que isto non o poden facer na pescadería. Vale, entón simplemente o que facemos é vamos a cortar a cabeza. Estou un pouco dándolle voltas á idea de como vas mesturar un rodaballo con grelos. Pois moi fácil. Moi fácil, cun caldo, xa che dixen. Un caldo mariñeiro de grelos. Sí, eu creo-te. Home, máis chavale. Mira, empezamos facendo fumé, que eso xa está tal, entón o que vamos a facer é metemos a cabeza e vamos meter a espiña. Vamos a meter un corte e outro corte. Entón agora doblamos e pa a pota, vale? É un caldo express, porque o caldo de peixe xa sabes que non fai falta que ferva moito. Entón aí vamos a meter tamén unha zanahoria e un pouco de allo porro. Entón aí temos xa a base para funcionar. Ahora que vaya, isto está a tope, non? Ti variedade, non? Eu, mentras tanto, teño que saudar a xente.
Porque non saudei nin ao público, nin á xente que está na casa. Vos, que estades na casa, por favor, chamádenos, igual que este público maravilloso que está aquí todas as tardes con nós. 664-483-419, ese é o teléfono do Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Queredes falar do grelo? Aí estamos nós, para contarvos o que queirades. Queredes gañar cartos? Pois chamade, porque repartimos 50 euros dunha vez e 50 Xulio Matro. Matro? Matro. Xulio Matro. E 50 da outra. No Voltas co Prato da televisión. Dos grelos da ISP de Galicia. Moi ben, Oxa. Moi ben, Oxa. Tes o texto interiorizado, eh? Home, claro. No, porque aparte é o grelo que hai que consumir. Claro. Que queres consumir grelo? Hai grelo en máis sitios. Da Patagonia. No, hai grelo en máis sitios, pero garantízoche que non sabe igual. Eso é imposible. Non sabe igual. Non sabe igual. Imposible. Non sabe igual. Entón, mira, temos aí un poquinho de aceite, vamos a hacer un refrito un pouco curioso, porque leva allo porro, zanahoria, cabaza e tomate. Vale. Vale? Xa que é un guiso curioso, facemos un refrito diferente. Estou bastante sorprendido coa túa receita porque creo que ten potencial. Pois eu estou bastante sorprendido coa túa actitud que che gusta a miña receta. Pois sí, eh? Sí. Eu creo que é porque levo grelo na mano. Home, claro. Bueno, vamos a deixar a Xulio Mato e imos ir con Estefanía Colmeiro a ver que nos conta ela da súa receita do día de hoxe. Fanny, que tal? Que tal, cañotas? Máis verde, por eso unha empanadilla de todo color, vamos. Ole. Vou facer un refogado para as empanadillas, para o recheo, a base de cebola, pemento verde e pemento vermello. Deixamos que se cociñe con un pouquiño de aceite na tixola. Para o recheo, para esa farsa. Sin máis. Nesta tixola estou abrindo o mexilón. Mexilón, tapar e esperar a que abra. E nesta outra vou a escaldar o grelo. Como está, eh? O escaldado tamén lle axuda a quitar un pouco o amargor característico do grelo. Vale, o sea, que lle vas quitar un pouco o amargor agora, non? Escaldando. Vale, pois mira, eu, mentras tanto, voulle contar cousas a Galicia, se non te importa, vale? Sí, sí. Teño información importante que contarlle a Galicia, así que me vou ir movendo cara ali, cara onde está todo o material, porque, señores e señores, de todos os produtos da horta non hai outro tan galego como os grelos, e non hai grelos tan bons como os grelos de Galicia. Buscamos retos e novidades, e por iso queremos lembrar á xente que na cociña, mesmo na vida, hai que botarlle valor. Bótalle grelos, Galicia, bótalle grelos. E Fanny, teñe que botar grelos. Ou non? Home, que non falten os greliños, que non falten. Pero que lle botar a grelos, senón eu enfadome con ela. No cazo, auga fervendo. É o título do programa, así que, como non lle botar as grelos... Que? Que? Que me mires? Escaldamos grelos e enfriamos grelos. Vale. En auga con xeo. Vale. É o proceso que ti non sabes. Escaldar e cortar a cocción dos grelos. Ah, bueno, vale. Para que lle quite o amargor. Non creo que escaldaras moitos grelos... Non creo que escaldases ti moitos grelos. Non escaldei moitos grelos, pero sei como se escaldan porque levo moitos a voltas co prato. Sabes como comelos, non? Correcto, sei como comelos. Creo que chegou o momento de chamar á convidada, eh? Parece ben? A mí pareceme estupendo, chama. Non sei que esperas. Vamos a recibir con un fortísimo aplauso a Divina, señoras e señores, de Moraña. Un aplauso para ela. Que tal, Divina, como estás? Hola, que tal? Ben? Ben, ben. Benvido ao programa, eh? Va, ya lo logo. Hoxe, además, temos material moi top, eh? Sí. Nivel. Mira, arrímate aquí adiante con Estefanía Colmeiro. Ponte ti, por favor. Aí. Hola, Divina, boa tarde. Xa cheira, ben. Xa temos aquí en marcha... Eu vou facer empanadillas. Ben, ben. Cos grelos. Teño nesta pota a auga para escaldar o grelo. O grelo. Na tixola teño que refogadiño para facer o recheo da empanadilla a base de cebola, pemento verde e pemento vermello. Vale, moi ben. E nesta tixola, aparte, teño os mexilóns que están abrindo. Ben. Porque estas empanadillas, aquí... Cañotas... O experto, vai me dicir. Bautizounas como as empanadillas grelicia. Grelicia. Porque van a levar grelos, chourizo, mexilón e queixo San Simón. Moi Galicia. Pois sí. Entonces, grelicia. Que animada. Gusta esa idea? Gusta o nome? Pois sí. O Bueno, nome está chuli. Non sei a empanadilla, a ver se espero que che guste. A ver, vámoslo a ver. Eu creo que tamén che vai gustar a empanadilla, pero, ademais desta empanadilla grelicia que fai a nosa querida Estefanía Colmeiro, Xulio Mato ten outra cousa para ti. A saber. A saber, vamos con el. Arrímate aí, por favor. Hola, Divina. Hola, Xulio, que tal? Benvida. Mira, eu vouche facer un caldo mariñeiro de grelos e rodaballo. Que che parece? Ben, ben. E para iso é moi importante a cantidade de grelo que vai levar esta receita. Atención, Vale? atención. Entón,
Xulio Mato vai Hay que pesar estar los muy grelos. atentos a esto, Galicia. Vai pesar los grelos. Vámonos pesar. Esto tens que ver na Canto pensabas casa, que hai aquí? Ya, por eso teño aquí a báscula. Canto hai aí de Canto grelo? pensabas que hai aquí de grelo? 300 gramos. No. Medio kilo, por aí. Bueno, pues casi os dous. 400. Mira, Aí vámonos andamos. poñer aí. Isto é moi importante, Galicia. Tienen que ser 400 xustos. Pero que se... estáse vendo. Mira, mira, A mira. ver, ¿qué pasa ahí? Mira, mira, Espera, mira. hombre. Sí, sí. Vale, non lo tapes. Espera. Ahora. A ver que sai de aí. Está mal esto, ¿no? Bravo, Xulio. Ahora, a ver. Bravo, Xulio. Pero non sei que pasa. Pero son 400 gramos. Vale, perfecto. Poño dedo. A ver. Cobol, está dicindo... No, Está no. dicindo o realizador que lle poñes o bol. No, no. Xa sei que é broma. Bueno, 400 gramos é moi importante esta resposta, vale? Moi ben. Quero repetir, marcando É moi un pouco importante esta... 400 gramos de grelos. É moi importante, eh? Galicia. Vale. Bueno, mira, Cheira moi ben. cabaza. Ule de maravilla. Ule moi ben, verdad? Mira, moi aceite de oliva, allo porro, Vale. zanahoria e cabaza. E ahora aquí vamos cortar os grelos así en trociños, se vai ir a refogar tamén con todo. Sin escaldar e sin nada, eh? Estás te rindo porque non deu Sí, peso estou como me tiña que rindo dar. porque é que cada cousa que tocas É magia. ten tanta posibilidade de ser unha pasada que de ser un desastre, sabes, normalmente. No, pero bueno. 400 gramos son, eh? Está pesado e repesado, eh? Moi ben. Divina, tesme que Porque dicir é o que me agora... collía na pota, ves? Sí, é o que lle collía. Divina, tesme que dicir cal das dúas receitas levarías ti para Moraña se tivesse que escoller unha, así sin probala, solo cos aromas, solo coa presenza dos cociñeiros e solo coas vibes, como di a xente. Oi, pois que che está traen a un pouco complicado, Está un pouco complicado, pero... Pero decir, vou botar un tomate Porme nun apuro. Pero igual o rodaballo. Igual o do rodaballo de Xulio Mato. Igual sí, Sí, sabes canto pesaban os grelos? 400 gramos. Moi ben, Moi importante, moi eh? importante, 400 Moi gramos. importante. Bueno, pues Divina, vou Oye, te vamos a mandar dar caso a báscula. a zona dos sufridores, despois chamamos. Moi ben. Un aplauso para Hasta Divina que logo. está con nós con a Volta a Escoprato a Televisión de Galicia. Vamos alá. Señoras e señores, este é un ano de pouco grelo, iso xa quedou claro. Sei que o tempo non axudou, pero non está todo perdido. Segue habendo grelos para apañar no Val do Xestoso, Abadín, Santiago, Lugo e o mellor tamén na tua horta, que sí. E por iso, dende aquí queremos facer un chamamento. Se temos pouco grelo, hai que comelo, gastalo todo, darlle saída como máis vos preste e así axudar aos nosos produtores. Se queredes ideas, aquí temos moitas. Mirade senón as empanadillas de Fani, con grelo, mexillón, chourizo, queixo, explosión de sabor en grelicia. O caldo mariñeiro de Xulio con grelos e rodaballo, armonía e delicadeza nunha cunca. Tedes algunha fantasía greleira? Contádenola, como sempre, en @voltascoprato. Encántanos saber de vós, encántanos que nos sigades e que nos veades todas as tardes. Estamos namoraos de vos. Namoraos. Qué Xulio. bonito, gañotas, qué bonito. Xulio. ¡Ostras! Estaba aquí. É que non vi onde estaba a cámara, non a vi, non? No. Está aquí. Pues é raro que sempre tes todas as cámaras controladas, Sí, tío. pues perdido. Bueno. Por que bota tanto fume isto? Bota fume porque está refogando botello tomate, botello grelo e ahora vamos a empezar a botar un poquinho de caldo. Vale. Vale, vamos a botar un poquinho de caldo e vamos a escachar aí unhas pataquiñas. Queremos recordar que este é o caldo express. É un caldo express, mira, tan pronto ferve, podíamos lle baixar o lume e deixarlo uns minutiños, pero xa temos, mira como recende a rodaballo xa. Vamos a botarse yo o porro e tal, e cual, Claro. moi ben, Moi ben, Que queremos utilizar despois esa verdura, que podemos utilizarla para triturar ou para todo, pois poñemos primeiro a cocer a verdura e no último momento a espiña. Hai que Vale. baixar o lume para que senón vai nos enturbiar moitísimo o caldo. Tens que ir sacando, non? Se che sabe, o sea, se che... No, o que hai que ir Enturbia un pouco, non colles, o que hai que apártalo. o que hai que ir facendo é, mira, Eso todo ir sácalo. espumando, vas espumando isto que Eso é o que hai que sacar. isto hai que sacalo. Facedelle caso a Xulia, non enturbie de local. Eso é. Mira, entón agora vamos a botar aquí a pataca e mentras nos vai, vamos a escachar así pequeniña para que se nos cociñe. Como me gusta a patacas cachadas. A min tamén. Aquí xa dixemos porque había que escachala, verdad? Sempre pola fécula, non é? Claro, no, porque o facela irregular, Sí. o que facemos é que as puntiñas e os trociños máis tal van cocer antes e van nos axudar a espesar. Vale? Ese era o truco. Ese é o truco. Do almendrón. Non é ningún truco, é unha cuestión de puntos de cocción. Vale. Eso xa o sabían as abuelas, sin saber por qué xa o facían. Pero eso é porque, sabes Mira, por qué? botelle un poquinho de azafrán Por experiencia, cando non por me vías. experiencia. Claro. Veo que, mira que color, eh? Ole. Que color ten
Este grelo que destaca sobre todo, eh? Que animalada, Sí, que animalada, O noso grelo, mira, un poquinho máis de auga. Despois o que se trata é de ir engadindo auga sin pasarnos, para que nos coza a verdura, pero sin pasarnos porque non queremos unha sopa, queremos un guisiño, vale? Como estamos hoxe, con tanto grelo de máis en Galicia que levamos un ano non moi cheo de grelos. Non moi cheo de grelos. Ter tanto grelo hoxe aquí, verdad? Dá gusto. Dá gusto, Non, sei que se está... Debe estar case todo. Coita, sei que se está vendendo moito en conserva este ano, claro. Home, claro. Sí. Hai que ter o kit, que decías ti, o kit de supervivencia, de grelo. É que, mire, isto non é broma, Estos días que está tan de moda o kit de emerxencia e supervivencia para a vida, atención, porque o grelo, mirei, o chisme, non caduca case hasta 2030. Hai o test. O grelo envasado. Hai o test. Pode pasar unha pandemia. Que tens que dicir a eso, Trump? Que tens que dicir a eso, Trump? Que tens que dicir? Hai grelos? Aquí sí. Tedes grelo? Non tedes jaliñas, non tedes grelos, que tedes? Nada. Non tedes só voltas con prato? Ter laca solo. Hala. Imos coa pregunta de concurso, veña, 50 euriños para a xente que nos chame dentro da casa. Atención, quen contaba con esta pregunta? A ver. Canto pesan os grelos de Xulio Mato? Pois, corrigindo a báscula, 400 gramos. 400 gramos. 400, 400 gramos. Que os pesamos de verdade, É verdade. 664-4834, unha chamada a voltas co prato, temos 50 euriños en xogo e 400 gramos de... Grelos. Mira. Mira. Non me deixen ni marchar con Fanny. Mira que guisiño mariñeiro. No, pero mira. Ole. Ahora xa, que se vai facendo. Mira, ahora prendín a plancha, vámonos a poñer ben fuerte, a tixola, perdón. Vámonos ben fuerte, vamos a marcar o rodaballo polos dous lados e despois vámonos a engadir aquí. Pois veña, marcho con Fanny que teño a pobre muller abandonada. Sí. Non pode ser. Perdón, Fanny. Ai, Fanny, que te tiña perdidísima aquí. De verdade, Ela seguiu, co seu. Eu sigo. Epa. Eu sigo. Con queixo. Con mexillón. As empanadillas. Grelito. É que é nome de marca, Iba a dicir, creo que hoxe naceu unha gran... No, eu creo que xa que estamos, podemos patentalo. Podemos registralo. Vamos a registralo. Xa que o estamos dicindo para todo Galicia, non vai haber ninguén que colla rapidamente e chamo registro. É tipos o que se che dá ben. Eu poñome de relacións públicas. Efectivamente. Correcto. Ti vendes as empanadillas, eu fago empanadillas. Sabes que están moi de moda as filloas recheas, que en Santiago hai un porrón de tenda e tal, non sei que. Pois seguro que algunha desas vai poñer filloa grelicia. Seguro. Pero temos que registralo. Temos que ir antes. Na máis saír. Registramos a marca. Cuidado, e poñémonos a traballar na nosa empanadilla grelicia. Correcto. Empanadilla grelicia, vale, entón, empanadilla grelicia. Grelos, chourizo, pemento. Esa tragallada na que leva a cebola, o pemento vermello, o pemento verde, o mexilón, o chourizo e, como non, o grelo. E agora, neste caso, comprei as obleas. O que dicimos sempre, son moi recurrentes. E xa sería rencher. Vale, para o noso negocio terían que ser obleas compradas. Non podemos poñernos a facer a masa. Para o noso negocio facemos a masa. Facémolo ben, home. Entón tens que cobrar máis a empanadilla. Perdón? Tens que cobrar máis a empanadilla, entón. Home, a ver, masa... pero ten que ser unha marca propia. Vale, boa. Non vale calquera empanadilla. Registrámoslo todo, a masa, o grelo, todo. Bueno, o grelo xa está registrado. O grelo pedimos a IXP. A IXP. Facemos unha colaboración co IXP Grelos de Galicia. Entón, que nos manden os grelos e nós facemos as empanadillas. Grelos e nós facemos as empanadillas. Hola, mira. E agora fechar. Pinteina con ovo, para que selle mellor, vale? Vale. Con ovo batido e así sella mellor. A farsa, tamén o que dicimos sempre, podémola facer dun día para outro, na víspera. Se está fría, é moito máis fácil de manipular a masa, porque ti a farsa, se está quente na empanadilla, a masa tamén arreblandece. Fai na pocha, non? Claro, ablanda. Sí, ablanda. Entón vai ser máis difícil a hora de traballala, vale? Aí vai, a primeira empanadilla grelicia da historia. Veña, isto vai marcar historia. Este é un fito histórico, señores e señores. Estamos vendo a primeira empanadilla patentada por Fran Cañotas e Estefanía Colmeiro. O futuro da gastronomía de Galicia está aquí. Eu vou patentar o guiso este.
É unha báscula que funciona como Dios manda. Xulio Mato despois xa nos axudará no máis de... El que empece pedindo yo aos reis unha báscula nova, despois xa veremos. Xa nos axudará no máis de da empanadilla. Sí, correcto. Ole. Pero bueno, todo comeza por... Ostras, unha gran tarde, Unha tarde estábamos aí, Unha tarde... E creamos... Dous creadores, dúas mentes pensantes. Non me digas máis que me ruboriza, Estou me ruborizando da emoción. Da emoción. Sí. Que non le iba a decir Cañotas. Verdad? Se está contando billetes na súa cabeza, Vamos con Xulio Mato, que vamos a repartir cartos. E atención, Xulio Mato, porque marchamos a Ponte Caldelas. Muy bien. Queres saudar a Dolores? Hola, Dolores. Ahí está. Que tal funciona a túa báscula? Que tal che funciona a báscula, Dolores? Que a miña... Bueno, anda así. Anda así. Sabes a min que me pasa coa báscula? Que? Que sempre me marca máis do que quero que me marque. Sí, non? A mí sí. Lo que pasa, a ver si te hacen ganas de darme unha patada. O sea, a mí marcoume menos, A ves? ti sí. A tú está mellor que a miña, Claro. ves? Bueno, Dolores, contanos por 50 euriños cantos gramos en teoría tiña que haber na receita de grelos de Xulio Mato. Dolores. Dolores! Eu creo que eran como 400 gramos. Vale, moi ben. Un aplauso para Dolores, veña. Uy, qué rica esa comida que facedes todos los días, Ah, como? Qué ricas esas comidas que facedes todos los días. Bueno, nós tratamos de facelas. Digo nós, inclumo a min tamén. Sí, sí. Sí. Ahora vai montar unha marca de empanadillas aquí, o fenómeno. Bueno, Dolores, un bico enorme, parabéns polos 50 euros. E xa sabes que podes vir cando queires, que estar máis que convidado a voltas co prato, vale? Muchas gracias. E cando me chegan? Como venen o dinheiro? Escoita, agora non colgues, porque agora van a anotar os datos, e seguro que son tan boa xente que chos meten directamente na cuenta, xa verás. De acordo. Veña, un bico, chao. Graciñas, Cañotas e todos. Non colgues. Todos excelentes. Chao, Vale, gracias. Chao. Por aí está Dolores de Ponte Caldelas, que non contaba con que gracias a unha báscula rota aos grelos iba a levar 50 euros. Ves, mira, estou separando aquí o rodaballo, o bacallao, iba a decir, madre mía. Como ten elle... Sí. Non así. Bueno, porque ainda lle falta un poquinho a pataca, entón... Porque a túa idea é cando prácticamente este a pataca... e despois colocalo en riba, non? Despois damos aquí un fervor con todo para que se impregne tamén do sabor do grelo. Pero primeiro casi o rematas na tixola, sí, aquí son os segundos só. Moi ben. Deixámoslo aí, xa sacamos isto do fumé. Eu creo, Xulio, que Estefanía sigue facendo empanadillas, pois xa empezou a produción en cadena Eu xa me vexo. da empanadilla Grelicia. Eu estou calculando os segundos que me leva a montar cada Ves? empanadilla. Ela xa está co traballo en cadena. Xa estou aí furlando, Pois facendo contas. É que este I e ti eres D. No, este o da idea ti desarrollas. Pois eu vou facer a miña parte do negocio, que é intentar venderlle á xente. Eso non se che ben, Cañotas. Así que imos con Divina de Moralla. Veña, vamos. Vou. Vamos a ver que pasa aquí. Ai. Como estás, Divina? Aquí esperando a ver que están facendo estes dos. Eu creo que están facendo... Ben, Pinta tiña. que as dúas receitas son dúas receitas moi boas, un produto moi daqui, ben combinadas, non sei. Eu creo que están ben combinadas. Mira, pai, estamos vendo as dúas. A de Xulio parece que está empañada. De tanto que ferve eso. Pero é que as grelicias están... Taña. Que bonitas, Sí. Mira, claro, eu son relacións públicas da nova marca Grelicia, vale? Entón, agora que estamos aquí entre os dous, ti verías factible poñer un stand nunha festa ali en Moraña e vender as nosas empanadillas? Home, claro que sí. Faltaba máis. Ves? Ali véndese de todo. Ves? Moraña véndese de todo. Sí. Ali é do espeto. É do espeto, pois mira, pons ali un posto delas para o carneiro espeto, bueno. Claro, é carneiro ao espeto. Pois tomas un entrante, Un grelo, se un va. entrante de empanadilla Grelicia e pois carneiro ao espeto. Pois carneiro ao espeto. Moi ben, gústame a idea, Pois gústame a idea. Dille ao concello que me chame, así non po pregón. Pois xa lles paso o recado. Non sei se o público está de acordo. Vos pensades que a empanadilla pode estar boa, pode ter éxito, sí? Sí. Hombre. O público está a campanadilla. Ou poñemos unha cunquiña tamén de caldo de rodaballo de Xulio Mato, non? Tamén. Xa que estamos, poñemos un pouco de todo. Bueno, queres vir ver como van as receitas? Onde vamos? Pois dámoslle un aplauso a Divina que está con nós, ben de Moraña. Vamos con Xulio Mato. Ponte aí do lado de Xulio, que xa estaba... Xulio xa estaba probando... Estaba probando Xa estaba probando para corregir o para punto de sal. rectificar o sal, por si acaso. Para corregir o punto de sal.
Bueno, pues mira, esto está a cañetas. Ah, Xulio, mima. Como ves? Ten pintaza, Cheira a grelo, cheira a grelo. Cheira a grelo, cheira a grelo. Porque leva 400 gramos. Cheira a grelo. Ben. Moi ben. Nótase no olor, eh? Mira, ahora vamos a sacar con cuidado. Vamos a poner primero un poquinho de rodaballo. Que animalada, E agora vamos a meter o grelo cas verduriñas todas. Mira, non fai falta botarlle caldo, porque xa o propio vai soltando aí, entón xa temos aí caso. E agora rematamos con outro lombiño por riba. E quédanos un Que guiso. xa cena pa noite, claro. Señoras, señores, fixadvos que maravilla. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, o artista dos grelos con rodaballo. Moi ben, E quedanos un plato moi rico, saudable, porque ten un montón de verduras, sobre todo 400 gramos de grelo. Veña, vamos con Estefanía Colmeiro. A ver que nos trae esta muller por aquí. Moi boa pinta, eh? Eu que teño aquí as miñas greliquiñas. Mira, As que delicia, grelicias. Ole, Delicias. que bonita, Grelicia, que ben lle quedou. Pois eu creo que chegou o momento xa de probar. Ti que dis? Veña, vamos para. Vamos alá, eh? Vamos para lá a ver si probamos. Ai, agora que sí. nervios, que tensión. Ti cando queires, eu non o dixen, pero vamos a dar un aplauso tamén a Estefanía Colmeiro porque é unha crack, unha artista da cociña e é moi boa. E mentras tanto repartimos cartiños para a xente que está na casa. Atención, que verdura leva o recheo da nova sensación de Galicia? As grelicia. Grelo de Galicia. Moi ben, aí está. Grelos de Galicia é a resposta que buscamos, así que 664-4834-19, chamade ou a voltas co prato, temos 50 euriños en xogo, así que, por favor, chamade Grelos de Galicia é a resposta que buscamos. Vale, 50 euros. Ui, divina, como te vexo, eh? Está moi bon. Sí. Está moi boa, eh? Non sei, Pois vai probando tamén ahora grelicia. a empanadilla, veña. Vamos a repartir cartiños, imos a Vilaboa. Pilar, que tal? Boa Para tarde. coller cabán, non? Sí, Pois, claro. pois. Non te queimes. Como estás ti, Pilar? Ben, Bueno, así me gusta, nos gusta nos que esteas ben. Estás vendo? Estamos ben. Que receita che gusta máis das que temos aquí? a ver, a min esta de rodaballo gústame. Vai contigo. Xa probei. Xa. Esa é porque ainda non... Xa probou. Xa probou, pero esa é porque ainda non probou Grelicia. Cando probas Grelicia, Non cuidado. probei, no? Veña, por 50 euros, que verdura leva o recheo da empanella de Fanny? Grelos de Galicia. Moi ben, Grelos de 50 euros. Galicia. Moi ben. Moi ben, Pilar, pois mandámosche un bico enorme e moitas grazas por chamar. Outro favor, Vale. me encanta este programa. Moitas gracias. O pulpiño estuvo moi rico tamén. O pulpiño. Bueno, pois moitísimas grazas por vernos, Pilar, de verdad. Un bico. Chao, chao. Biquiños. Hasta logo, hasta logo. Pois chegou o momento da verdade, está aquí Divina de Moraña, cos grelos de Galicia, ten que decidir quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe.